por asistir a esta manifestación. Quiero presentarvos a Plataforma de Terapeutas de Vigo, que vai a falar nestes momentos e que están a pedir unha terapia digna para a sanidade pública galega. Un aplauso. Gracias a todos. Bo día a todas e a todos e gracias por estaros aquí celebrando que o 3 de setembro de 2015 realizouse a manifestación máis multitudinaria de Vigo, na que participaron 200.000 persoas de toda a comarca en defensa da nosa sanidade pública. Por eso decidimos celebrar o 3 de setembro o día de loita pola sanidade pública. No mes de setembro está previsto tamén que os tribunais europeos ditaminen sobre a reclamación presentada pola Asociación para a Defensa da Sanidade Pública co apoio da Xunta de Persoal e SOS Sanidade Pública diante da Comisión Europea. Un fallo favorable faría máis doado un posible rescate do Hospital Álvaro Cunqueiro e tamén dos demais centros sanitarios. Estamos aquí hoxe porque as causas que fixeron que a cidadanía saíra á rúa o ano pasado seguen estando presentes. Tras a chegada do Partido Popular ao goberno da Xunta no ano 2009, e xa coa desculpa da crise económica, comezaron a tomar medidas que mudarían de xeito dramático os plans de actuación para a nosa área sanitaria. A primeira delas, a supresión do Plan Mellora da Atención Primaria, no que se enmarcaba un importante investimento en recursos humanos e materiais para a área de Vigo, e reforzaba o papel da atención primaria en áreas tan importantes como a fisioterapia. A segunda, o cambio de modelo do novo Hospital de Vigo, abandonando o convenio específico coa Sociedade Pública de Investimentos e apostando pola colaboración público-privada, é dicir, pola súa privatización. O Sergas, como sabedes, modificou o plan funcional e financiero inicial, e licitou a construcción do novo Hospital de Vigo e a prestación dos servicios non clínicos tanto no novo hospital como no do Meixoeiro e no Nicolás Peña. Como consecuencia do modelo de licitación, o novo hospital é privado. Está no balance no contable da sociedade concesionaria como un activo financiero por importe de 232 millóns de euros, que é o valor estimado dos custos de construcción. A sociedade concesionaria o arrendará o Sergas mediante un canon durante 20 anos que nos custará a todas e a todos 1.400 millóns de euros, IVA incluído. A realidade da área sanitaria é ben distinta da prevista inicialmente. O novo hospital abre con 845 camas, no Meixoeiro redúcense a 347 e no Nicolás Peña a 68, polo que disporemos de 1.260 camas, é dicir, 744 camas menos das 2.004 prometidas anunciadas pola Consellería de Sanidade. O Chubi deixou de ser centro de referencia para a área norte de Pontevedra en importantes servicios que están agora no Complexo Hospitalario de Santiago. Povisa mantén o concerto coa poboación asignada e continúa a ser referencia de cirurxía maxilofacial, nervio periférico e queimados. O novo hospital non ten laboratorio central, que se sustitúe por un laboratorio de resposta rápida. O laboratorio central trasládase ao Meixoeiro, onde non hai espacio ni medios para albergar un laboratorio destas características, co que é preciso facer obras que retrasan a súa posta en marcha e o fragmentan diferentes plantas. A incompetencia é tan grande que aínda estes días, un ano despois da apertura do novo hospital, acaban de anunciar a súa licitación. O novo hospital tampouco ten central de esterilización, nin sequera deixaron un espazo para facer o lavado e preparación das caixas de material para ser logo esterilizadas, e xa coñecemos as consecuencias para as traballadoras e para os pacientes. Suprímense tamén os dous centros de alta resolución previstos no plan funcional, un no anexo 1 do edificio do Hospital Xeral e outro no Morrazo. En estes días estamos a reclamar que se manteña o uso sanitario dos dous anexos do Hospital Xeral. De perder o anexo 1,
Perderíamos a posibilidade de situar ali o centro de alta resolución da cidade de Vigo. Pero parece que ao Conselleiro de Sanidade non lle importe, xa que a renuncia a él para entregalo a que se faga ao aparcamento da cidade da Xustiza. O Hospital do Meixoeiro non está a xogar o papel que tiña previsto no plan funcional inicial, e a aparente falta de criterio da xerencia está a sementar moitas dúbidas sobre o seu futuro, que a visita electoral do Conselleiro de Sanidade non conseguiu disipar. A súa situación actual é intolerable, coa metade das camas pechadas e co personal movéndose polo Meixoeiro e Cunqueiro, cubrindo baixas, vacacións, acúmulos, mentre se derivan pacientes á sanidade privada. A solución aos problemas da nosa área sanitaria pasan por recuperar o Hospital Álvaro Cunqueiro para o sistema sanitario público e retomar o proxecto de hospital estratégico para a área sur de Galicia, que devolva ao Chubi os servicios de referencia trasladadas ao complexo hospitalario de Santiago e as especialidades que se manteñen no hospital privado Covisa, e que se recupere a capacidade do Chubi de atender ao 100% da cidadanía, co restablecemento das camas previstas no proxecto inicial. En este novo deseño, o Hospital do Meixoeiro debe manter o seu funcionamento como hospital xeral programado para diferentes especialidades, aínda que sen porta de urxencias, recuperando as camas e os recursos recortados. Tamén temos que situar no Meixoeiro todos os recursos de cirurxía programada, maior ambulatoria e con ingreso, da área aproveitando os seus quirófanos e as camas cirúrxicas, axustándose según necesidades, e para que isto sexa posible, é necesario reforzar a unidade de cuidados críticos, para que funcione a pleno rendemento en todas as quendas e con recursos humanos e materiais suficientes e adecuados para garantir a seguridade dos pacientes. Para a completa utilización do Hospital do Meixoeiro, temos que establecer criterios de ingreso para pacientes de traumatología, geriatría, medicina interna, rehabilitación, reumatología, endocrinología, oftalmología e outros, así como consolidar a unidade de cuidados paliativos, co 100% das camas situadas en habitacións individuais, co obxectivo de manter 422 camas activas. Esta especialización determina a necesidade de manter unidades de diagnóstico por imaxe en laboratorio. Xunto con todos estes efectos dos recortes e privatizacións que padecemos na área de Vigo, sufrimos tamén o cambio de modelo sanitario posto en marcha no ano 2012 polo goberno de Rajoy, que rematou coa sanidade pública universal e incrementou os copagos e os repagos, creando un novo imposto á enfermidade que afecta de xeito especial ás persoas con rendas máis baixas. Para facer fronte ao reto de rescatar a nosa sanidade pública, pedimos á cidadanía que aposte por políticos que defendan a nosa sanidade pública para facer posible que o goberno que saia das próximas eleccións do 25 de setembro aposte por facer unha auditoría de todas as privatizacións e tome as medidas necesarias para a súa reversión á sanidade pública. Para nenos, hinchables e demais. Moitas gracias a todos e que disfrutedes desta xornada. Gracias.